A Deputación de Pontevedra e a Consellería do Mar manteñen a súa colaboración para que o alumnado do IGAFA, o Centro Galego de Formación en Acuicultura da Illa de Arousa, poida realizar prácticas laborais en empresas ou institucións no estranxeiro. Toda vez que estamos tendendo pontes cunha administración amiga, como é a Xunta de Galicia, onde estamos dando pasos en favor do que ten que ver ca innovación e ca mocidade, que é o presente, non o futuro. Esta mañá o presidente Luís López e a conselleira Marta Villaverde asinaron un novo convenio dotado con 15.000 euros que achega a Administración Provincial. Os cartos dirixiránse a financiar a estancia dos bolseiros nos seus destinos para que poidan avanzar na súa especialización en acuicultura ou en mergullo profesional. Pois van a poder desarrollar xa ese talento que teñen por naturaleza, pero que van ir a países donde son pioneiros e, polo tanto, van a incrementar o que é o grado de formación e, polo tanto, todo o que as posibilidades que se incrementan desde o punto de vista profesional que logo se pon a disposición desta provincia. Cada beneficiario poderá recibir un máximo de 3.000 euros e a súa estancia no estranxeiro terá unha duración de 3 meses. O ano pasado foron 12 os beneficiarios. Cada alumno presenta o seu proxecto, hai un baremo onde se ven distintas competencias, idiomas e demais, e en función das solicitudes aténdense os proxectos que desde o equipo docente valore positivamente e se vexan que sean practicables. López recordou que a Deputación ten outras iniciativas en marcha para promover a formación da mocidade e o fomento do emprego, como o Erasmus Plus, o programa de Poemprende ou a cooperación coa Xunta a través dos polos de emprendemento.